A parroquia de Oleiros en Ribeira honra a virse de Fátima este fin de semana cun triduo e festesos. A parroquia de Oleiros prepara para este fin de semana un tríduo na honra da virse de Fátima, dende o 10 ao 13 de outubro. Os días grandes da celebración concentranse entre o venres, sábado e domingo, onde haberá atuacións musicais ao longo das misas cantadas. O sábado a as 8 terá lugar ademais a procesión das velas e a continuación un concerto da coral do Liceo de Noia. Pero os festejos así iniciaron onte, coa misa cantada de Rosario, misa que se repetiu no día de hoxe, rematando cun baile no centro social coa cantante Mar. O domingo a sete terá lugar a misa de acción de gracias celebrada polos ex sacerdotes da parroquia e a continuación a actuación do grupo Misarela no centro social.